O presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, avanza novas liñas de axudas para paliar os danos da explosión pirotécnica no Concello de Tui, que ata o de agora ascenden a máis de 7 millóns de euros. Este foi un dos asuntos tratados esta mañá no Concello da Xunta. O presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, anunciou a aprobación de novas liñas de axudas para paliar os danos da explosión pirotécnica no Concello de Tui, que ata o de agora ascenden a máis de 7 millóns de euros no ámbito da vivenda. Na rolda de prensa do Concello, Feijóo lembrou que a Xunta actuou co maior axilidade posible dende o primeiro momento, con atención médica e psicolóxica aos afectados, ofrecendo solucións para que os dous menores que quedaron orfos poidan continuar coa súa vida. Vimos de culminar os trámites necesarios para que queden convocadas xa todas as axudas que faltaban para atender os afectados pola explosión pirotécnica de Tui. Lóxicamente, o primeiro que fixemos foi atender os feridos, dar conta dos dous irmáns orfos e poñernos a disposición das persoas que perderan o seu domicilio. Eso todo está en marcha, hai unhas persoas que xa cobraron, as solicitudes as seguimos recibindo, darei datos ao respecto, pero nos quedaba todavía por buscar unha solución a cuestións que podan afectar os establecementos comerciais, os establecementos industriais, turísticos e mercantís, e así como os danos sufridos por explotacións gandeiras e agrícolas. Coas axudas que aprobamos hoxe, quedaría definitivamente pechado todo o elenco de axudas e de incentivos que a Xunta de Galicia puxo a disposición e está poñendo a disposición dos afectados pola explosión pirotécnica dese concello do Baixo Miño. Mais polo miúdo precisou que a día de hoxe as axudas para afrontar os gastos de aloxamento provisional recibiron 14 solicitudes, das que 13 están resoltas, concedidas e pagadas ás mensualidades correspondentes, e hai unha que está en tramitación que foi presentada este mesmo luns. Segundo lembrou, o prazo para solicitálas remata o 9 de xullo. Os afectados só teñen que presentar un certificado do Concello. Sobre as axudas para reparar danos nas casas en Noensoval, recibironse 34 solicitudes, 12 das cales ao longo da última semana. Delas, 14 están resoltas e concedidas e 8 pediron o seu pago anticipado, que se lles concedeu este mesmo mércores. O resto de expedientes están en tramitación, dado que moitas se presentaron os últimos días. Logo de avanzar, que a Xunta vai valorar as necesidades económicas dos dous menores que quedaron orfos e buscar a forma de axudar as familias de acollida ou directamente aos orfos, o titular do Goberno galego anunciou que a Consellería de Economía encargarase de compensar os danos provocados pola explosión para establecementos comerciais, industriais, turísticos ou mercantís. A Xunta vai achegar ata medio millón de euros ampliable no caso de que fose preciso cun prazo dun mes para resolver as solicitudes e 15 días para pagar. O presidente da Xunta falou tamén hoxe sobre as Casas Niño, unha convocatoria de axudas que permitirá a creación de 15 novas Casas Niño no rural. Vamos a seguir apostando durante toda esta legislatura, do mesmo xeito que fixamos nas dúas anteriores, por facilitar a conciliación da vida personal e laboral, non só nas cidades galegas, senón tamén no ámbito rural. Precisamente nos concellos máis pequenos, onde resulta máis necesario combater o envellecemento e onde é máis complicado atopar formas de conciliar como consecuencia de que o número de nenos e nenas son menores. Pois ben, conscientes desto, dende o ano 2016 levamos cun programa que son as casas niño, intentando que nos concellos de menos de 5.000 habitantes podamos ter unha pequena escola infantil, unha casa niño, onde podamos atender os rapaces e rapazas que viven ali. Levamos xa 230 prazas en 46 concellos, e hoxe o que vamos a facer é outra convocatoria para abrir outras 15 novas escolas, 15 novas casas niño en outros 15 concellos do rural galego. Durante a rolda de prensa do Concello, Feijóo precisou que a día de hoxe o rural galego conta con 46 casas niño, 3 na Coruña, 13 en Lugo, 27 en Ourense, 3 en Pontevedra, que cun investimento de preto de 5 millóns de euros ofrecen 230 prazas de atención á infancia de 0 a 3 anos en concellos de menos de 5.000 habitantes. O presidente do Goberno galego aseverou que o obxectivo desta convocatoria será chegar a 61 casas niño funcionando en Galicia e dar atención a 305 rapaces de 0 a 3 anos.
Feijóo concluiu subliñando que o obxectivo do goberno galego é que no 2020 todos os concellos galegos teñan un recurso de conciliación para nenos de 0 a 3 anos.